esa transición non serviu para os obxectivos democráticos. Entón, hai unha democracia en medias. Hai unha dedocracia, hai unha deudocracia, hai unha pseudodemocracia, podemos chamarlle como queiramos. E aparentemente o que podría ser un Estado moderno que tivera en conta pois, esas realidades nacionais e todo, ao final convertiuse nunhas concesións ideolóxicas ou de transferencias de competencias, pero non realmente nun Estado que tivera pois, valores democráticos serios.